Son imaxes do incendio que calcinou gran parte dunha nave industrial en Sada. Trátase da sede da multinacional Trison, unha empresa con proxectos importantes na zona, situada no polígono do Espírito Santo, en a que traballan unhas 200 persoas. O lume comezou de madrugada e aínda se investigan as causas. Ninguén resultou ferido, pero os danos materiais son cuantiosos. Os equipos de extinción continúan no lugar para evitar que reaviven as lapas. Rapidamente desplazamos os medios para aquí e a nosa chegada xa vimos gran cantidad de fume e que esa fachada xa estaba completamente rota os cristais, o lume xa salía polo tellado. Foi rápido, a parte importante que non hai danos personais. Nos a última persoa saiu máis ou menos ás 11 da noite e aparentemente non había sucedido todavía nada, ¿no? Entón, a partir de aí saltou as alarmas máis tarde e, xa se puso en marcha todo o dispositivo de bombeiros, emerxencias e demais. Boas tardes, xoves 9 de abril, benvidos ao Galicia Noticias. Hoxe imos falarlles dun asalto moi violento a un home na súa casa de Sofán, en Carballo. Foran 4 os asaltantes, atárano, ameazárano con dispararlle e roubaranlle cartos e xoias. Pois ben, o único dos 4 que foi identificado declarouse esta mañá culpable na Audiencia Provincial da Coruña e aceptou 4 anos de prisión polo roubo en sí e outros 4 polas lesións causadas á vítima. Bebeu agua con gas nun restaurante intoxicada con sosa cáustica, queimáronlle o estómago e o esófago, botou preto dun mes no hospital e ten que someterse a probas médicas anuais, pero non hai culpables. Ou iso, alo menos, é o que determina a xustiza que arquivou a causa. A vítima non está de acordo e anuncia recurso. Estuve 14 días sin poder ingerir ningún tipo de alimento ni líquido. Tengo que hacer una gastroscopia anual porque tengo un alto índice de riesgo de padecer cáncer de esófago por la ingestión de sosa cáustica. Lo que me parece más sorprendente es que no se hayan valorado todas las posibilidades y que se deje ahí de manera un poco abierta y sin un culpable valorado en sí. A primavera trae moito traballo na horta e tempo de plantar, de sementar para poder recoller os froitos máis adiante. Notase nas feiras e nas tendas agrarias. Estes días teñen un amplo surtido de produtos e hai actividade intensa para facerse coas mellores verduras e plantas. O que máis se vende agora, segundo nos dicían esta mañá en Celanova, son tomates e pementos. Tomates de todas as variedades, pimiento, leitugas, corazón do boi rosado, o gigante rosado, o gigante rojo. Ahora é época de plantar, ahora estamos a mediados de abril xa, como quen dice, e estamos en plena campaña. Xa se poden ir plantando, pero se fai frío, levo o frío, hai que telos en invernadero. Ela luna chea, e cando hai que poñelas para que despois ao mellor non se suban, se cada súbense igual. Pero vamos a ver. Que nesta época do ano o tempo é cambiante, sabémolo todos, pero nos vindeiros días Galicia vai sufrir un episodio que os meteorólogos cualifican de extraordinario. Segundo as previsións, a comunidade pasará dunha calor intensa propia do verán, o venres, a un frío invernal, o sábado e o domingo. Nun só día os termómetros poden caer ata 18 graus, obrigando a pasar do bañador e o parasol ao plumífero e o gorro. Pasamos, por así decirlo, de temperaturas elevadas, máximas que poden superar os 25 graus en moitos puntos de Galicia, a temperaturas que van a quedar en moitos puntos de Galicia por baixo dos 15, máis próximas aos 10 que os 15 o sábado. Unha montaña rusa, andamos así, non vai ben. Manda carajo, que haxa que ir outra vez a poñer o chaquetón. O regreso ás clases está a ser moi duro no IES Lucus Augusti, onde estudaba Juan Víctor, o rapaz de 19 anos que desapareceu hai 10 días nos Peares ao emborcar un kayak. Compañeiros e profesores do centro no que estudaba organizaron un acto para recordalo en apoio á familia, que estivo presente. Juan Víctor Vivalvo estudaba segundo de BAC no centro e, aínda que moitos dos seus compañeiros sabían da desgraza, non foi ata a volta da Semana Santa cando todos souberon do triste suceso. Transmitirle á familia o noso cariño, o noso agarrimo por esta triste noticia que hemos recibido o que recibimos estos días
Nós enterámonos o martes ao volver das vacacións e estamos profundamente consternados. Me foi chegar a encontrarnos con esta nova tan triste e bueno, ainda estamos dixerindo, non? Porque puxeme, eu era a súa tutora, bueno, son, porque me costa decir, son a súa tutora e a súa profesora de filosofía, de psicoloxía, ele estaba nun grupo de segundo de BAC, en Humanidades. Un rapaz, eso que estaba dicindo ahora, que se facía moi presente en clase, porque participaba, falaba moito con nós, co profesorado, era, bueno, especialmente risueño e alegre, non sei, facíase, a súa presencia notábase moito en clase. 3 mariñeiros de Malpica foron rescatados sans e salvos fronte á costa de Carballo. A súa embarcación era o pesqueiro O Pillo, que acabou afundíndose tras sufrir unha vía d'auga. Ocorreu na zona de Rochas, coñecida como os Baixos de Baldaio. O Salvamento Marítimo rescatou os 3 tripulantes cando estaban na balsa salvavidas. Un incendio de gran magnitude causou estragos importantes nunha nave tecnolóxica do polígono Espírito Santo en Sada e obrigou a evacuar os clientes e persoal dun hotel próximo. Non hai que lamentar danos persoais, pero si danos materiais moi importantes. Alejandro, contanos. Sí, sen dúbida, Raúl, a parte máis afectada é esta que podedes ver tras de min, que se empregaba como almacén e tamén saída de materiais e que, como podedes comprobar tras de min, quedou totalmente calcinada. Un incendio que comezaba contra 1:15 desta mañá e que se espallaba con gran velocidade e moi pouco tempo nesta instalación. Ata aquí desplazábanse os servizos de extinción chegados dende diferentes localidades, dende aquí dende Sada, pero tamén dende Betanzos, Arteixo e A Coruña. Lograban controlar ese lume en moi pouco tempo e até hai fai pouco aínda estiveron aquí arrefriando os últimos rescoldos. Agora estáse a investigar cal puido ser a orixe deste lume, mentres tanto, dende a empresa están avaliando os danos que xa tildan de cuantiosos. Contra 1 da mañá iniciábase o incendio que afectou a boa parte das instalacións de Trisón no polígono do Espírito Santo en Sada. De inmediato trasladáronse ata a sede desta empresa tecnolóxica os servizos de emerxencia que conseguiron controlar o lume un par de horas despois, aínda que continúan arrefriando a zona. Rapidamente desplazamos os medios para aquí e a nosa chegada xa vimos gran cantidad de fume e que esa fachada xa estaba completamente rota os cristais, o lume xa salía polo tellado. Rapidamente solicitamos colaboración de outros medios como o Parque Comarcal de Bombeiros Arteixo, como o SEN de Servicio de Emerxencias de Oleiros e colaboración cos bombeiros municipais da Coruña. Foi rápido, a parte importante que non hai danos persoais, son máis importante. Bueno, pois nos a última persoa saiu máis ou menos ás 11 da noite, pois aparentemente non había sucedido todavía nada, non? Entón, pois bueno, a partir de aí saltou as alarmas máis tarde e bueno, xa se puso en marcha todo o dispositivo de bombeiros, emerxencias e demais. Polo de agora descoñécense as causas deste lume que lle afectou a zona de almacenamento e taller. Os danos materiais causados son importantes, pero afortunadamente non hai danos persoais. Unha zona de almacenaxe e tamén de taller, máis ou menos, algo menos do 50% das instalacións foron afectadas. Bueno, xa che digo, ahora evaluando, a parte importante que non hai ningún dano persoal e o resto, pois nada, hai que evaluar os materiais que están afectados e, bueno, por en marcha a sustitución e reemplazo. A magnitude do lume mobilizou un importante operativo e tamén foi preciso desaloxar por precaución un establecemento hoteleiro próximo. Cando as estanterías colapsaron, moito dos lumes quedaron na parte de abaixo, quedan tapados, é moi complicado acceder a eles. Tamén tivemos que tomar a precaución, a Garda Civil evacuou un hotel que está pegado ás inmediacións, vale, e si que despois foi controlado todo o lume e poder extinguilo, pero, bueno, foi tarefoso. Os equipos de extinción continúan no lugar para evitar que se reaviven as lapas. A empresa traballa tamén no restablecemento progresivo da actividade para volver á normalidade no menor tempo posible. Continúa ingresado no Hospital Álvaro Cunqueiro en estado grave o home que atropelaron onte en Vigo. A vítima ten 63 anos, aparcara a súa moto na avenida Alcalde Gregorio Espino e atravesou a calzada para ir comer a un mesón do outro lado da vía. Cruzou fora do paso de peóns
e foi atropelado por un turismo que se dirixía cara á Avenida de Madrid. O tráfico permaneceu cortado nese punto, mentres a ambulancia estabilizaba a vítima para trasladar ao hospital con diversos traumatismos en brazos e pernas. No se ha llamado ni a declarar a la embajadora cuando nuestro abogado hizo un informe para que se solicitara que declarara y se investigara esa posibilidad. Será una botella cerrada que te traen, que no sé si realmente se manipuló en el restaurante o no, pero por lo menos que se investiguen todas las vías y se puede elucidar. Cuando al final se analiza la botella sabemos un líquido concreto que es sosa cáustica. Nesta vivenda de Sofán en Carballo houbo un asalto moi violento a un septuaxenario en maio de 2025. Ameazárono con dispararlle, atárono de mans e roubáronlle cartos e xoias. Dos 4 asaltantes, só un cun amplo historial delituoso fora identificado e detido. Pois ese atracador tiña o xuízo por esta causa esta mañá na Audiencia Provincial da Coruña. Reyes, contanos. Sí, inicialmente enfrontábase a unha pena de 13 anos de cadea por un delito de roubo con violencia e outro de detención ilegal. Porén, antes da vista oral, a defensa e a Fiscalía chegaron a un acordo, así que, tras recoñecer o procesado os feitos, foi condenado a 8 anos de cadea por estes 2 delitos e tamén a unha pena de multa polas lesións causadas. É un momento en que o acusado de asaltar e atar un septuaxenario na súa casa da parroquia carballesa de Sofán recoñeceu ser o autor dos feitos. Recoñeceu os feitos e reparou incluso parte do dano causado, o cual supuso na práctica unha rebaixa considerable da petición inicial que tiña o Ministerio Fiscal. A Fiscalía pedía para el 13 anos de cadea, porén, antes da vista oral, valorou que durante a execución dos feitos, tanto o procesado como as outras persoas que o acompañaban tiveron o cuidado de evitarlle danos físicos á vítima de 75 anos de idade e destacou tamén que non consta que no asalto se empregase unha escopeta ou pistola. Todo isto influiu á hora de rebaixar a pena. Quedan 8 anos, dos cales leva un ano prácticamente preventivo, quedan 7. Queremos que con as ventaxas que te pode ter a nivel penitenciario podría optar rapidamente, se non rapidamente, a medio prazo un 3º grau. A sentenza foi declarada firme. Caio Amaral, un dos condenados polo asasinato de Samuel Luiz, está agora investigado por un delito de lesións no cárcere. Actualmente está interno na prisión de Monterroso. Cumpre 20 anos e 6 meses de condena por acabar coa vida do mozo coruñés. Nese centro penitenciario é onde recentemente protagonizou supostamente unha pelexa pola que agora o investigan. O Tribunal Supremo confirma a sentenza de 10 anos de prisión para un veciño de Ferrol que lle disparou a un amigo na cara cando estaba no seu piso de Esteiro. Considera o responsable dos delitos de asasinato en grado de tentativa e tenza ilícita de armas. O acusado presentara un recurso de casación, pero o Supremo non o admitiu. Ten probas como unha grabación do agresor e a vítima nun caixeiro automático minutos antes do suceso e atoparon vaíñas do mesmo calibre da arma empregada nun sumidoiro fronte ao portal do acusado. A sentenza inclúe unha indemnización de 23.000 euros á vítima polas lesións sufridas na faciana e nun ombreiro. Un ano despois de estar ingresado no hospital por beber agua con gas intoxicada con sosa cáustica nun restaurante de Vigo, Pablo González recibe outro golpe. A xustiza acaba de arquivar a causa ao non poder identificar o responsable. Pablo, que sufrira queimaduras no estómago e no esófago, non está de acordo coa investigación. A Pablo González a sentenza caeulle como un xarro de auga fría. A mí lo que me parece más sorprendente es que no se hayan valorado todas las posibilidades y que se deje ahí de manera un poco abierta y sin un culpable valorado en sí. Nela, a Suiza conclúe que na botella de cristal con auga había sosa cáustica e considera que a orixe da neglixencia estaría no propio restaurante. Atribúe o sinistro a un evitable e previsible erro humano e decreta o arquivo da causa o non poder identificar o responsable. Sí, me llama la atención es que no se ha llamado ni a declarar a la embajadora cuando nuestro abogado hizo un informe para que se solicitara que declarara y se investigara esa posibilidad. Será una botella cerrada que te traen, que no sé si realmente se manipuló en el restaurante o no, pero por lo menos que se investiguen todas las vías y se puede elucidar. Pablo sufriu queimaduras severas no estómago e no esófago logo de pedir auga con gas embotellada nun restaurante de Vigo. Estivo 20 días ingresado no hospital. En actualidade ten que someterse a revisións periódicas.
Y ahora en junio tengo una gastroscopia, porque a partir de ahora tengo que hacer una gastroscopia anual, porque tengo un alto índice de riesgo de padecer cáncer de esófago por la ingestión de sosa cáustica, es una secuela que te queda, entonces por seguridad hay que hacer una anual para poder prevenir que se tiene que pillarlo en unha fase inicial. A magistrada non apreciou fallos na planta embotelladora nin na distribución. Pola súa banda, Pablo continuará pola vía judicial para que se reabra a causa e se identifique o responsable. Haxís, marihuana e cocaína, todas estas drogas xa dispostas en doses para a súa venda é o que lle incautou a Garda Civil a un veciño de Culleredo de 22 anos. Parte da droga levaba en riba, o resto atopárono ao resistar o seu domicilio. O valor económico de toda a mercadoría ilegal intervida supera os 800 euros. Tamén atoparon material para a pesaxe e embalaxe da droga xunto con outros útiles para o tráfico polo miúdo. Tamén en Pontevedra, a Garda Civil detivo dous veciños da CIAE de 48 e 42 anos que levaban no coche 100 gramos de cocaína que alcanzarían no mercado un valor de 6.000 euros. Deronllelo alto nun control policial e delatounos a súa actitude. Nun primeiro rexistro atopáronlle ao condutor un envoltorio con droga. Ao revisar o coche, localizaron un paquete envasado ao baleiro oculto detrás do asento do copiloto. Os arrestados están investigados por un delicto contra a saúde pública por tráfico de drogas. Pasamos, por así decirlo, de temperaturas elevadas, máximas que poden superar os 25 graus en moitos puntos de Galicia, a temperaturas que van a quedar en moitos puntos de Galicia por baixo dos 15, máis próximas aos 10 que os 15 o sábado. Unha montaña rusa, andamos así no vai ben. Manda carajo, que haxa que ir outra vez a poñer o chaquetón. As boas temperaturas destas primeiras semanas da primavera animan a poñer as hortas. Notase nas feiras cun amplo surtido de produtos e con moita demanda. Cristina. Xa vedes como está a zona do plantío, ese na feira de Celanova, hai vendedores que nos din que levan aquí desde as 7:30 da mañá porque hai xente que ven comprar coa intención de plantar en canto cheguen á casa. O tempo está bo, os prezos máis ou menos din os vendedores como os do ano pasado, o que máis se vende nesta época, os pementos e os tomates. O impoñente mosteiro de San Salvador converte o Rianxo de Celanova nun mercado de película. Como nos tempos antigos, os veciños das aldeas da contorna chéganse á Praza da Vila para facerense cos renovos. Que vale este? Neste tempo, o que máis abonda son cebolas, pementos e tomates, iso sí, nunha ampla variedade. O corazón do beu rosado, o gigante rojo, amarillo, negro de Santiago, o mar azul. O cebola é o que máis se vai vendendo, porque tal, e o pimentos e tomates e po maio. Montón de cousas, aquí hai variedade de todos os xeitos. Temos tomates de todas as variedades, pimientos, leitugas, verduras de todos os xeitos, repolos e todo. Agora é época de plantar, agora estamos a mediados de abril xa, como quen dice. Aínda hai risco de xeadas, así que cómpretelo en conta a hora de plantar. Xa se poden ir plantando, pero se fai frío, levo o frío, hai que telos en invernadero, se non... Igual ven a helada e marcha con todo, pero bueno, este señor ten moi bo produto. Se ven unha helada pode morrer a planta, pero para iso a xente xa sabe como facer, cubrilos un pouquiño, poñenlle unha protección po frío e tal, e van adelantando un pouquiño. É a época de poñer a horta por varios factores, desde a climatoloxía... Con ese tempo, sí, porque choveu algo e non vai moito calor, entonces é o propio tempo, sí. A fase da lúa, que influe, por exemplo, no crecemento das cebolas. Ela luna chea e cando hai que poñelas para que despois ao mellor non se suban, se cada súbense igual. Pero vamos a ver. Sobre os prezos non hai unanimidade, caro para os compradores. Chégalle ben. A 10 euros. É prácticamente regalado para os vendedores. máis ou menos como ano pasado, uns céntimos máis porque hai que poñerse ao día porque senón... Os pimentos valen 6 euros a dúcia, hai nos 8 según vales, de grandes. Tamén levan plantas ornamentais, arbustos e froiteiras, o renacer do campo en primavera. Hoxe volve o sol a Galicia, pero saben que a calor e as boas temperaturas teñen as horas contadas, en concreto unhas 48 horas. A partir da fin de semana volven as choivas e baixan os termómetros. Nalgúns casos descenderán uns 18 graus. Ao parecer, estamos ante un episodio anómalo moi propio da primavera.
Galicia pasará en cuestión de 48 horas do verán o inverno. Manda carajo, que haxa que ir outra vez a poñer o chaquetón. Unha montaña rusa, andamos así, non vai ben. Lucirá o sol hoxe e mañá e acadaremos temperaturas moi altas, próximas aos 30 graus en moitos puntos de Galicia, pero a partir do sábado volve a chuvia e caen os termómetros. Pasamos, por así decirlo, de temperaturas elevadas, máximas que poden superar os 25 graus en moitos puntos de Galicia, a temperaturas que van a quedar en moitos puntos de Galicia por baixo dos 15, máis próximas aos 10 que os 15 o sábado. As temperaturas mínimas pasarán a ser as máximas, unha situación anómala propia desta estación. Hai que abrigarse. Estamos nun tempo en primavera que anda cambiando seguido. Pues quizás o máis anómalo ou menos habitual que tivemos na Semana Santa foi a persistencia da situación, esos episodios de temperaturas elevadas tamén. A causante é unha masa de aire polar ao norte de Europa que afectará o oeste da península. Se o domingo moitos daban o primeiro baño deste ano, Unha playa, de feito. Unha pena, pero bueno, que nos quiten lo bailao. unha semana despois cambiaremos os parasoles polos paraugas e a neve volverá a moitos puntos de Galicia. Ese baixón de temperaturas vai facer que a cota de neve descenda ata 1000-1100 metros na xornada do domingo. Para a hostalaría e o turismo este brusco cambio de tempo non é un problema. Tamén podemos queixar moito, non? Porque ao final viño bo tempo, fíxose boa caixa, houve moita festa. It's great, é grillo, pero é bello, bellísimo. Porque este aire frío tamén terá as horas contadas. A metade de semana veremos de novo o sol e as temperaturas volverán a estabilizarse. Na parroquia de Paradela, en Meis, os voluntarios xa comezaron a tradicional recollida de ovos nas casas dos veciños. Precisan nada menos que 6.000 para elaborar o bolo do San Gregorio. Quédalles moito, Iria. Pois a xulgar pola cantidade de ovos que van chegando á panadería que fai o bolo, eu diría que a recollida vai moi ben, pero teñen como data límite para doar o sábado. Despois, todos estes ovos usaránse para facer un bolo de Pascua xigante para comer o domingo na romaría de San Gregorio. Como de grande será ese bolo que teñen que levalo en tractor e mesmo figura no récord Guinness. Estas voluntarias precisan moitos ovos para completar a misión San Gregorio, concretamente 500 dúcias antes do sábado. O mínimo 6.000 ovos, que son os que leva o bolo. Entonces, desde o martes de Pascua, dedicámonos a andar por as casas, tanto de todo Paradela, como de Lois, Ballón. Xa nos van conocendo e de ano en ano, pois xa nos os teñen guardados, xa esperan por nós. Caseiros ou do súper, de galiña ou de oca para facer as decoracións. A recollida avanza a bo ritmo. Hai casas que dan 2 cartóns de huevos, O coa gripe viera coas galiñas encerradas, como dixo Vita, outro día teñen 3 as galiñas. Hai pouco huevo, pero si, a xente moi generosa. Hasta sábado ao mediodía hai tempo. Sábado a mañán estamos aquí toda a mañán limpiándoos un pouquiño e hasta as 12, 1 da tarde hai tempo a traer ovos. E tanto ovo para que? Pois para elaborar unha versión xigantesca do tradicional bolo de Pascua desta comarca. Unha receita a base de ovo, manteiga, fariña e cariño. Fais unha masa, chamase unha masa gramada ou unha masa de manteca. E iso que se fai é, unha vez está amasado, vale? O que se fai é, sácase neste caso da amasadora, e esténdese como se fora unha empanada, pero moito máis gorda. A elaboración precisa moitas mans, horas de forno e un tractor que traslada o bolo de 5 metros de longo ata a romaría de San Gregorio. Será o domingo e seguro que hai para todos. Está todo moito invitado a gustar os ovos e o churrasco e o viño albariño, que vai todo incluído. Que o repartimos con todo o cariño, estamos nós, estamos por detrás a colaboración que vimos antes. Simplemente para darlle a degustación aos veciños de Paradela e a todos os que queiran vir. Os veciños recuperaron unha tradición que se perdera e fixerona máis grande, tan grande que figura no Guinness dos récords. E non medra máis porque non collería no forno. Será por ovos, din os veciños de Meis. Imosles falar de seguida aquí no Galicia Noticias desta ponte, a ponte sobre o río Furelos, no concello de Melide. É unha ponte medieval moi querida polos veciños da vila e moi usada tamén polos milleiros de peregrinos que fan cada ano o Camiño de Santiago. Pero como ven nas imaxes, está en mal estado e ten un dano estrutural visible nun dos seus piares.
Os responsables do Museo Terra de Melide xa lle remitiron un informe a Patrimonio para que se amañe a ponte antes de que os danos vayan a máis. O Concello de Sarria, na provincia de Lugo, acaba de declarar a situación de emerxencia sanitaria e cesa a empresa concesionaria do Servizo de Recollida do Lixo. Segundo o Goberno Municipal de Sarria, a deterioración progresiva do servizo chegou a un punto insostible, con acumulación de residuos nas rúas, malos cheiros e presenza de roedores, o que representa un grave risco, segundo o Concello, para a saúde pública. O Goberno local tramitará un procedemento urxente para a contratación dunha nova empresa que deberá subrogar, iso sí, os traballadores da actual concesionaria. Na provincia de Lugo continuamos, alí varias vivendas dunha parroquia da capital de Lugo levan un mes padecendo cortes de luz continuos sen unha causa aparente. Ata as casas afectadas acudiron en diversas ocasións os técnicos da propia compañía eléctrica, pero ata o momento non conseguiron dar coa orixe deste problema. Un misterio semella rodear os continuos cortes de luz que veñen padecendo dende hai un mes varias vivendas dos lugares de Anguieiro e de Conturiz na parroquia luguesa de Santo André do Castro. Nunha delas, o cadro eléctrico chegou a saltarlle sen causa aparente ata medio cento de veces nun mesmo día. Os técnicos acudiron en diversas ocasións para tratar de averiguar que é o que falla, pero sempre atoparon todo en perfecto estado. Desde fai 3 semanas, sobre todo, que cando empezou a saltar máis o diferencial continuamente, pois cada vez que se facía un aviso, sí que é verdad que viñan unha cuadrilla, é dicir, de unha subcontrata de Vegasa, de Conelec, que miraban e non podían facer nada nese intre, non podían facer nada, e entón, pois, volvían a marchar. E así, pois, pasaron días e días. Temos que ir cada vez, darlle ao diferencial, entonces vais a luz, temos que volver a repoñer o diferencial, é un lío constante, porque temos que facer esos cortes. A compañía portouse ben, porque sempre que chamamos acuden, incluso non tardan moito, veñen rápido, os señores son moi voluntariosos, se fan todos os traballos, suben aos postes, baixan, miran todo, pero dicen que non atopan nada. Din que non atopan nada e nós seguimos ca incertidumbre. O problema agudízase a determinadas horas do día. Afétalles os usuarios, sobre todo para dispoñer da auga do pozo, para cociñar ou para poder conservar alimentos na neveira. Nós tuvemos que a nivel particular poñer un diferencial que se rearmaba, digamos, automáticamente cando volve a luz, o sea, salta, pero se non hai ningún problema, se volve a rearmar. Entón, xa non tens que estar ti aí pendente ou non te quedas sin luz, porque podes marchar ahora toda a mañá, volves e tes a casa sin luz 7 horas, co cual a nevera, bueno, todo eso. Unha hipótese que explicaría o acontecido sería un enganche ilegal por parte de algún veciño, pero por momento tampouco se detectou ningún tipo de irregularidade. E os veciños da parroquia de Labrada, no concello lucense de Abadín, están a sufrir máis ataques ca nunca, segundo eles, por parte dos xabarís, que acaban con todo o pasto que usan para alimentar os seus animais. Nin sequera os peches eléctricos conseguen, segundo os veciños, parar o porco bravo. Os veciños do concello lucense de Abadín están fartos de sufrir os danos provocados polos xabaríns. As súas visitas están a desfacer todo o pasto co que alimentan os animais, provocando unha situación límite. O lobo matouche un animal, e vale, pois matouche un animal, pero é que aquí mátanos a todos, porque non temos forraxe para alimentalos. Ante a impotencia que provoca esta situación, os veciños trataron de poñer solucións propias, como os peches eléctricos das leiras, pero non acabaron o resultado esperado. Decidimos poñer un vallado eléctrico, un pastor eléctrico, de 4 kilómetros de perimetraxe. Os 2 primeiros anos ainda funcionounos. E digo, bueno, pois, valeu para algo o traballo, é o gasto, que foi moito custo. Pero é que agora, non respeta nada. Témolo a 7000 de potencia e el pasa, non sei por onde, pero pasa. Entre os veciños existe tamén outra preocupación. Non saben que poden traer os xabaríns. Pensamos que todos estes danos, e isto é todo, como vedes, do xabarín, pois pódenos acarrear tamén problemas sanitarios para o noso gando. Tuberculosis ou, non sei, outras enfermedades que poidan acarrear. Coinciden todos tamén en que a solución reside en reducir o número de xabarís nos nosos montes, aumentando as batidas e evitando que cada vez sexan máis os problemas que xeran. Algúnas das solucións, iso sí, poden chegar a ser algo extremas.
A solución era matalos, todos, que non houbera ningún, pero non sei, a solución, eu xa che digo, aumentar batidas, non sei, a solución, sin aumentar batidas non hai solución, porque nos co puño non vamos matar, teñemos que depender dos cazadores e claro, se non hai batidas non se mata. A xente dos pobos está farta deste tipo de situacións e os fillos de moitos non seguen o camiño dos pais e marchan ante a imposibilidade de prosperar. É o noso medio de vida, que é o do que vivimos. Nos vivimos do gandería, de cabalos, de vacas, é o do que vivimos. Nos non temos outro medio de... Por aquí non temos outro medio de vida. Os gandeiros confían en que pouco a pouco a situación mellore, aínda que a sensación que máis prospera é o pesimismo. O río Gafos en Pontevedra está constantemente ameazado. A última agresión é unha vertedura de fecais en polo menos 2 puntos á altura da ponte do Couto. As tubaxes rotas levan varios días vertendo nun río que antes estaba cheo de troitas e reos e onde aínda se pesca. Estamos a escasos metros da intermodal de Pontevedra, no río Gafos, nun enclave que podería ser maravilloso. Está absolutamente degradado. O último golpe recibiuno hai días, cando as vellas tubaxes de fecais que discorren por dentro da canle volveron romper polo menos en 2 puntos. Na zona de Ponte do Couto, levan varios días deitando auga xuxa no río. Hai unha rede de alcantarillado que vai paralela ao río e que de cando en vez, mediante rupturas ou canalizacións indebidas, pois rebentan as tapas da alcantarilla e o río bota fora. No río hai tamén árbores caídas que non se dan retirado e moito lixo tecnolóxico e entullo de obras procedente dun poboado asentado aquí durante varios anos, nas inmediacións desta pequena ponte medieval que se debería restaurar. Claro, isto era para chatarreros, para cousas así, en fin, algo... Fíjate... Moito entullo, vexo, moito... Claro, exacto, demasiado, pero isto foi do paso dos carros. Si é medieval, isto leva aquí 5 ou 4 siglos, polo menos, vamos. O máis grave é a situación de saneamento do río. A solución óptima sería facer unha canalización nova, mellor feita fora do leito do río, para que fose case imposible que as fecais rematasen na canle. Quitalo sería unha aspiración fantástica para nós, pero a lo menos recompoñelo de maneira tal que non se teña que botar fora, porque na cidade, no centro, tamén hai alcantarillado. E se un día bota fora, inmediatamente estáse reparando. O malo de aquí, como veremos en breve, é que pode estar 5 ou 6 días e a contaminación padece no río. A canalización a renovar tería uns 10 kilómetros desde Vilaboa. O cambio xa estaba presupostado e contratado polo Concello de Pontevedra, con tan mala sorte que a empresa crebou hai preto de 4 anos. O mal estado da histórica ponte de Furelos en Melide preocupa na vila. Os técnicos detectaron un dano estructural visible, especialmente nun dos piares. Acaban de remitir un informe a Patrimonio para que actúe o antes posible e repare as fendas desta ponte de orixe medieval, un paso obrigado, ademais, dos peregrinos que fan o camiño de Santiago. Hai un par de anos nesta ponte medieval sobre o río Furelos o seu paso por Melide fixeronse traballos de rehabilitación. Foron actuacións na parte superior, pero non se realizaron obras na zona baixa. Agora, desde o Museo da Terra de Melide expresan a súa preocupación polo alarmante estado estrutural desta histórica ponte cunha importante deterioración nun dos seus piares. Na parte inferior nos está a llamar a calcos, desde que eu teño acordo nunca se actuou e as pedras están movidas, a base está perfectamente sofrendo a acción da agua, por lo tanto o peligro, sobre todo na parte izquierda, no primeiro arco, está bastante deficiente. A ponte xa sufriu danos nos anos 70, pero dende entón non se volveu a facer ningún tipo de restauración ata hai 2 anos. Esta ponte xa sofreu unha caída no ano 79. Xa o mesmo museo nos comezos xa fixeron unha reclamación, nos tempos de Xamo Solamas caera un parte do muro e restaurouse. É unha ponte que desde aquela non se volveu a restaurar.
Hai 2 semanas remitiron a Patrimonio un informe técnico cos danos detectados pedindo a urxente reparación ante a deterioración que presenta a estrutura. A resposta que agardamos é a actuación e a restauración da base. Trátase ademais dunha ponte emblemática do Camiño de Santiago pola que pasan a diario centos de peregrinos e visitantes. Así chegamos ao remate do Galicia Noticias deste xoves. Quedan xa con Marta da Riba e o Telexornal Mediodía. Moitas grazas, como sempre, por estaren aí e que teñan unha moi boa tarde.